Vila García volveu a gozar este martes da súa festa da auga tras 2 anos de ausencia. Unha cita agardada no calendario da veciñanza da vila, pero tamén de toda a comarca e de diferentes puntos de toda Galicia. A festa viña marcada polas restriccións con motivo da seca, sen mangueiras e sen bombeiros, pero coa xente mollándose coa auga lanzada dende os balcóns ou as rúas. Miles de persoas acudiron a unha celebración que o Concello cualifica de excelente. E o día de onte podemos definirlo como un auténtico éxito. Non solamente había que ver as caras de moitos veciños e veciñas de Vila García que estaban esperando, pois, aínda que non sexa como a auga de maio, agora en agosto, pois poder celebrar outra vez San Roque despois de 2 anos que non se poido celebrar, así que podemos definirlo como un éxito. Había xente de todas as idades, veías a moitos pequenos disfrutando da festa da auga, así que era o que esperábamos. E non nos olvidemos, ademais, que esa festa, ademais de ser un día lúdico para todos os vilagarciáns, pois ten tamén un retorno económico importante para moitos veciños da nosa localidade. A pesar de eliminar os bombeiros e as mangueiras, houbo críticas á festa por permitir que a xente botase auga dende as súas casas. A curiosidade deparou que o día de San Roque foi o que a empresa suministradora da auga, Espina Delfín, rexistrou menos consumo de todo o mes de agosto. Son múltiples os factores que poden influir, pero a realidade, despois de todo o que se falou, é que o día do mes de agosto que menos auga se consumiu en Vila García, e puidemos recuperar unha tradición que levábamos 2 anos sin poder realizar, que non é, repito, non había máis que ver a cara dos rapaces do que estaban disfrutando para ver que mereceu a pena e que os vilagarciás merecíamos outra vez poder celebrar o San Roque. Dende o Concello tamén agradecen o comportamento da veciñanza e dos visitantes, xa que, segundo explican, non se rexistraron incidencias importantes. Ademais, tamén foi un éxito dende o punto de vista da seguridade, das emerxencias sanitarias, porque non houbo, con toda a xente que hai, non houbo moitas incidencias, non houbo pois moitos problemas dende o punto de vista de posibles delitos que suceden en estas aglomeracións de xente. Tamén cabe destacar o traballo dos equipos de limpeza, que en menos de 24 horas recolleron todo o lixo da vila. E ademais, os efectivos de limpeza de 80 persoas traballaron moi ben, moi rápido, e se fixo un traballo excepcional, así que teño que felicitar tamén a todos aqueles que estiveron traballando detrás. Precisamente nunhas imaxes cedidas pode observarse como os equipos de limpeza realizaron o seu traballo con diversión pero con moita eficacia, limpando ata onde a mocidade lles permitía e uníndose á festa, demostrando que con sentido do humor tamén se pode realizar un gran traballo.